Estamos na parroquia de San Esteban na Rúa Bella e un ano máis, pois aquí están as alfombras de Corpus. Este ano non chove, Fina, que xa é todo un logro. Hombre, porque traballar como traballades, a que hora vos levantades? Nos levantamos, non nos deitamos. Ai, Dios, sí, claro. Va dicindo aí unha toda a noche. Levantámonos o sábado ás 8 da mañá, o sábado. E deitámonos hoxe, o domingo ás 10 da noite. O domingo ás 10 da noite, o sea, o sábado, levantades vos ás 10 da mañá. O sábado, levantámonos ás 8 da mañá e deitámonos o domingo ás 22 ou 23 horas. Porque isto, claro, ten un traballo que... Non nos deitamos en toda a noite. Pero ademais hai un traballo previo, porque estos dibuxos hai que facelos antes, non é o que se vei de pois esos graus de café tinguidos, xa se fain antes, xa se pegan, o dibujo. Quanto lle dedicas tú? Bueno, tú estás xa vendo estas e pensando nas do ano que ven, dime. Pode ser. Quanto tempo lle dedicades, máis ou menos? Empezades un mes antes, non? Bueno, as mulleres, o sea, as mulleres empezamos a picar o verde, empezaron a primeiros de junio e a pegar os millos e os perfiles xa en maio. Caramba. E os dibujos, igual xa empecé en febreiro ou marzo, sabe Dios. Cando hai ganas e inspiración. Mira que che digo, tedes dous altares. Sí, o que pasa que ainda está sin preparar o... Ainda está sin poñer as flores. Santo. Sí. E as flores. Estas son moi chulas, pero é que a da porta a do atrio da iglesia, aí hai curre, Hai unha cruz, sí, unha cruz, unhos nenos, o barco, o logo do jubileo. O jubileo do 2025, non lle falta nunca detalle as flores. Bueno, e que decir das letras que poñen o da rúa. Claro, parroquia e Corpus Christi. Ajá. Eso leva traballo. Tú non o queres recoñecer, porque te gusta, che? Claro, eu fago, para min, ao mellor costame poñerme, pero unha vez que me poño, non me costa facelo, claro. Uns saben cantar, outros saben outras cousas, outros pintar e outros dibujar. Eso é. Quantas mulleres, e algún home tamén hai, habitualmente preparades todo? Sí, algún home tamén hai, sí. Mulleres, bueno, onte, gracias a Dios, éramos moitos. Cando empezamos igual éramos, que sei, igual éramos 30 ou 40. Caramba. Sí, sí. Despois fomos quedando ás 4 da mañá, éramos 16, 17. Despois ás 6, 7 xa viñeron algún máis. Este ano houve xente, houve colaboración. Carais, que bien. Desde aquí doulle gracias a todos os que viñeron. Pois sí. E que volvan para o ano que ven. Pois sí. Quantas alteñistedes este ano? Pois este ano encargamos 35 sacos de 25 kilos, ya que tiñamos vello. Sí. 800 kilos. Consumiuse todos? Todo non. Bueno, queda sempre... Porque quedan restos. Restos de colores. De colores. Pero bueno, quedan para a verdad que esta está moi lucida, a do fondo da rúa... A do fondo da rúa son as letras máis que nada. Sí. A outro non me gusta tanto, pero bueno. No, además, Fina exígese. Sí. O sea, esto queda, tú velo perfecto, dice, no, aquí hai... Pois que sigas... É que o que dibuja, pois dibuja e despois gustaríalle que quedara como dibuja, pero claro, non pode ser. Pero vamos a ver, vou enfocar aquí esta rosa. Que máis se lle pode pedir? O asiento, por exemplo, do atrio non é moi malo, porque son uns adoquines de pedra que son dificilísimos de colocar. Bueno, e vamos a ver... Manolo non virá para aquel. Veu? Mira. Bueno, vamos correndo. As letras son as que chaman a atención. Este é
Vamos seguindo como árbol da vida, non? Sí, exactamente. É moi chulo. Es el árbol de la vida. Allí Cristo con el cáliz y aquí posee unha paloma, pero es un corazón, é unha cousa así, algo de iglesia tamén. Non, un libro. Pois lle o corazón a paloma que está moi chulo. E aquí, parroquia San Esteban a Rúa. Vaya chulada. Fina, sí. As letras, non sei se teis algunha pega, pero... No. Pero Dios mío de mi vida. Están ben. Que letras. Esos rayiños que salen da... Son con garbanzos máis grandes e máis pequeniños. Mi madre, se non nos falta detalle aquí. E vamos tirando, porque esta non che gusta moito. Pero ten o seu aquel. Tens que seguir como un camiño, non? Claro. Que pasa? Gústame as maus. Sí. Cáliz. E despois seguimos aí. Dime. Por cambiar, eu digo que o que menos me gusta, pois ao mellor son os dibujos. Sabes o que? O mellor, haber empezado bueno, que vos parece a vos? Está precioso. ¿Verdad? Precioso. Non pode estar máis bonito. Son moi exigentes aquí estas mujeres, que son a leche. É que de verdad, no se conforma. Non che gustan estas fotos? É que, claro, é que vimos a alfombra da plaza de César Conti, que aí non falta detalle. Bueno, e isto donde está, no atrio desta iglesia tan maravillosa. E despois, aquí sí que fina, non falta detalle. Estos tulipáis, que se xa difícil facer un tulipán, contame, además sempre tes algún dibujo referente ao que hai de religión. Aquí teis? Sempre ten que ser religión porque sí, eu se non hai algo de religión non o fago. Aquí temos o jubileo 2025. Sí. E a min o que máis me fascinou cando viñen, o barco cos nenos. Ben ves que é de iglesia tamén. Sí, pero non lle falta detalle. Este sí que varme permitir que me poña aquí no medio. Sí, sí. Sei que non gusta moito, pero como se pode facer? Con que ten isto, Fina? Millo. Sí, millo e sal, claro, é millo, casi todo. Ya as velas ya se fan unha cruz. Que bonito. Que cosa máis bonita. Aquí, con estos dibujos que son de caras, eso poderás levarás máis tempo. Bueno, é igual, o que pasa é que hai que facelos fagos en 4 partes, porque antes da noite xa rellenamos algo, porque senón non nos daría tempo. E claro, se os facemos en grande, non podemos rellenar. E este tamén está en 4 partes. Carai. E despois aquí, pois, acabamos, xuntamos as partes e acabamos de rellenalo. Que maravilla. Por nada, vamos a decir adiós un ano máis e que po ano que ven, adiós, que po ano que ven sigan estando. Xa, millor non poden estar, pero tan maravillosas como esta. Hasta loguiño.